principio todos tocaban en inglés, os grupos que me gustaban ao principio, o movimento alternativo todos tocaban en inglés e quedaba como moi impostado. Despois en castelán, e ahora sabes o que hai moitas propostas tamén de música en galego, cousa que me parece ben, cada un que toque no idioma que lle dé a gana, pero pareceme maravilloso que se terminen esos presuizos no sentido de que se non non nos van a escoitar fora. No, dese que no, que quen fai boa música dá igual o idioma que utilice, creo que é o necesario. Eso é algo que sempre Suso e eu falamos, o que consideramos sempre maravilloso é resultar crible. Fascíname moito máis unha banda que me aporta originalidade, gañas de facer cousas, ese punto incluso de toleada, de loucura, de ver que esa persoa realmente o está pasando ben, que cando estamos falando xa de bandas que parece que o único que queren é imitar, exercer un ejercicio de estilismo, mira a técnica, mira que ben toca. En esa línea este año tenéis a Grande Amore, que va bastante acorde. Grande Amore, que tamén levantou moita xente. Pero vos gusta? Pensábamos que tal. Por suposto, parece. E máis, a xente non o sabe, pero a banda que tiña Nuno tocou no primeiro facela, o Ayatolá. E máis, mentiría se non che dixera que non creo que tocaran moitos máis concertos antes de tocar no primeiro Facela Fest. Aí estaba. Bueno, aparte de que el igual non se acorda tanto de nós, pero acórdome que era un rapaz estupendo e ademais isto pasoume tamén con Pablo en Destruction ou pasoume por exemplo, con Diego de Carolina Durante. Cando ves a alguén nun escenario por primeira vez e ves a enerxía e o que transmite, aí é cando te das conta de que alguén vai triunfar. Pasoume tamén con que agora o proxecto de Ortiga, que tamén Esteban Emanuel, eu creo que se non foi o primeiro, foi o segundo concerto da súa vida, no Facela. Ves sempre o seño distínguese no medio de moitas cousas que poden estar ben, pero o seño sempre destaca. Nuno sabías que era un seño. Creo que ele non era consciente. E creo que ahora no proxecto de Grande Amore sí que xa está na renda suelta total, o que leva dentro, o que sinte. Creo que é unha banda que incluso atrevería a decirme que vai chegar moito máis lonxe do que eles creen. Josiño me decía que seguramente iría tamén aumentando a banda máis grande del proxecto, que era, digamos, su desarrollo natural. Sí, bueno, xa que me falas, eu creo que Josiño sí que ten ollo para este tipo de bandas. Evidentemente, algunhas poden gustar máis, outras menos, pero creo que Grande Amore, a día de hoxe, xa que falábamos antes, por exemplo, unha banda como Carolina Durante, que sí, que foi crecendo pouco a pouco, e agora xa está nun momento de esplendor máximo, considero que Grande Amore pode chegar a xogar nesa división sen ningún tipo de problema. E que artistas de la escena de Galicia crees, bueno, o estatal tamén me sirve, crees que aún no han dado el salto, pero que merecen más atención del público y que posiblemente lo lleguen a dar? Uno o dos ejemplos. Sí. A ver, que traemos este ano temos varios. Por exemplo, temos aos VVV Tripping You, que me parece... Me flipan, esos los vi en Sarri, en el Morga Fest y en el Calamijas. Eu nos Morgas ese ano pero fun o seguinte día, non vin as Tripping You. Sí. Pero pareceme, bueno, rapaces cunha enerxía, cunha potencia. O meu fillo, por exemplo, está totalmente fascinado, quere ir a velos, pero claro, tocan tan tarde que con 7 anos que ten, dudo moito que poda velos, pero bueno, a ver se eu podo levar as probas de sonido, polo menos para que os coñeza, porque é un auténtico fan, encantalle o Stripping You. Pareceme que é un grupo que pode chegar todavía moito máis lesos. Cocosca é que xa é o eterno grupo que está aí, sempre bordeando, poder chegar un pouco máis, e creo que un dos directos máis fascinantes que pode haber na escena estatal.